Precisamente nos situamos porque, como acaban de escoitar, aí tiñan previsto instalar un método de posa xa absolutamente informatizado, pero, Alba, creo que houbo certas reticencias, non? Sí, compañeira, de momento vai ter que esperar porque, José, bo día, a poxa xa o estamos a ver, non se está a celebrar, non? Ola, bos días. Pois, como xa era previsto, de momento estamos á espera de que nos comuniquen algo, pero hoxe, pois, en principio, como xa ben dixamos, non vai haber poxa. Xa estamos a ver en imaxe, están todos os tratantes aquí fora. Cal é a situación, cal é o problema co que vos estades a encontrar? Estamos encontrando co problema de que últimamente está habendo varios cambios e non se nos está tendo en conta a nós, que creo que somos unha parte importante en este sector, que fomos desde un principio os que levamos esta a central a chegar onde está o día de hoxe, e agora mesmo, pois, cando empezan a facer cambios, pois non se nos ten en conta, nin se nos informa infórmasenos, pero non o suficiente, nin se nos ten en conta a nosa opinión para valorar os cambios que se están tomando aquí. Claro, ese principal cambio é a implantación desa poxa mediante unha app electrónica a que non estades dispostos a usar, non? Non estamos dispostos porque a afluencia nas últimas semanas de tanto gando non nos dá tempo de subastar todos os animais, nin está a feira acondicionada para que nós poidamos estar cómodos e ter tempo para poder subastar semejante número de animales. Claro, que non estades cómodos, gracias, José. Marisol, imos ir ata dentro, compañeiros. Non estades cómodos porque, claro, faise moi complicado non chegar aquí e estar pendente do becerro, da app e de toda a vez, non? Sí, correcto. A ver, se vos fixáis, isto tiña que estar cheo de xente subastando, está baleiro, e o problema que teñen é, se vos fixáis nas xaulas, entrar aí, escoller o frisón, o cruce, o macho, a femia. Eso na app eles veise imposibilitados para dar o feito. O que che día José de a ubicación e a forma que están aquí os animais. Eso é o que nos planteamos realmente a lonxa. Ademais, a maioría dos tratantes son xente maior de 60, de 50, e que non están dispostos tampouco, que non se defenden ca tecnoloxía, non? A ver, temos un grupo de xente, ben biches que a persoa que che falou é nova, pero temos un grupo de xente, efectivamente, de 60 para arriba, que non lle pidas agora que se meta nunha app ou nunha aplicación, porque non xo vai facer. Pero fora diso, o problema que temos é que realmente en ningún momento se contou efectivamente con nós, nin se nos dixo, estábamos dispostos á transparencia, o sistema que había a facelo o máis áxil posible, pero non a imposición. Levamos moito tempo que aquí o que se nos transmite desde arriba é a imposición dunha parte e non contamos para nada, e obedes aí na xente, ou sea, xa se sinto un punto agobiada, o hastío cada vez vai a máis e non están dispostos a ceder, ou sea, non van a ceder á app, nin nesta, nin sucesivamente. Pois, compañeiros, esta é a situación aquí na feira de gando de Silleda. Xa está de saber que non hai ninguén dentro, todos estes becerros pois hoxe van quedar sen subastar e, por certo, hai xente que incluso veu de fora de Asturias e que perdeu a viaxe por non poder realizar esa poxa. Bueno, pois grazas, Alba.